Entre dúas terras. Ola, que tal? Ola caracolas, que tal? Benvidos ao cuarto programa desta segunda tempada de Entre dúas terras, o vosso programa podcast barra eso, favorito, verdad? O meu compañeiro Carlos Cernadas. Que tal, hombre? Programa de referencia. De referencia Sí, a nivel estatal y mundial próximamente. é mundial. Y nada, oye, decirche que claro, a semana pasada non cumplín como compañeiro, como normalmente fago. Así que hoxe, aínda que é o programa no que ti traes contido, Bueno. eu vouche presentar Que sorpresota. como a fragancia que inhala a humanidade, o envase onde todos queremos poñer a nosa auga, a alma que toda religión querería adorar, o soldado que todo soldado quería seguir. No, tenía que ser o comandante que todo soldado quería seguir. A carne que toda lasaña quería ter. Vale. Marcos Rodríguez. Gracias. Pantera, animal, águila. Un día teño que facer un James reel. Brown del tenis. Teño que facer un reel un día con todas estas así seguidos de todos os capítulos. Porque un short non dá, un short non chega. Correcto. Pois moi ben, que tal, Carlos? Vexo que Sigo en Santiago. segues en Santiago, Esas vacacións moito duran. Sí. Sigo en Santiago. Pero, mira. É verdad, enseña aí un regalo de cumpleanos. Para xente que non estés vendo, teño un corno de vaca que me regalaron por meu cumple, pero está complicado. E sabe a tabaco isto, Sabe a tabaco. Isto Rejalou un ointe, por certo. Como? Un dos nosos ointes regaloulle. Un dos nosos ointes que, bueno, me coñece non por ser un ointe, sino xa como desde fai 20 anos que me coñece. Mais. Bueno, No, máis máis de 20 non. No, menos de feito. 18, por aí. Sí. Unha maioría de edad. Bueno, que nos traes hoxe aquí ao Palacio? Pois a pesar de que xa temos algunhas sugerencias, pois vámonos facer todas, o sea, todos os, por lo menos as que temos hasta ahora. Xa tuamos aí un par de ideas ou máis nos comentarios, animámosvos a que sigades poñendo. Esas usarémolas un pouco máis para adiante ou irémolas repartindo. Pero esta é unha idea que me rondaba na cabeza xa fai tempo, é que pode incluso ter máis partes, porque é que hai 1.000.000 de exemplos, un millón non, pero de exemplos das cousas que che vou a ensenar hoxe, Carlos, a ti máis aos nosos ointes, que son os famosos One Hit Wonder. Ajá. Para que non entenda, One Hit Wonder son como grupos que só tiveron un éxito e só se conocen por ese éxito en concreto. Xa dixo, hai un montón, estuve rebuscando e tal, que salían debaixo das pedras. Tuve que dicir a varios, no, a ti non che vou meter, porque que non había maneira. Entón vou ir así alternando un pouco os que collan, vamos vendo como vamos de tempo e xa está. Collen así algunha anécdota de algún en concreto. Pero estamos falando de porno ou de música? De música, perdón. Vale. Solo. Entonces, vamos probar. Vouche dicir antes como se chama. Hai algún grupo que conocerás. As cancións van as conocer todas, ou espero. Vos, os que nos estás escoitando tamén, se tedes un pouco de edad e a partir de 30, supoño que tamén a conoceredes. Esos putos viejos de mierda.
Pero, eso. Algún grupo sí, pero eu creo que a maioría polo grupo non saca esa canción. A ver, por cal podo empezar? Vamos a empezar por... Si che dixo a canción... Ou queres que adiviñe? Queres que non me... No, adivinar non, que é conocido. Mas quero poñer cachos pequenos para que nos den tempo poñer máis. Se che dixo a canción WhatsApp... WhatsApp? Sí, non WhatsApp de a aplicación. Xa, De que pasa? WhatsApp, sóname moito ese título, sí. WhatsApp. WhatsApp. Pues o grupo chamase, algúns se conoceredes, o grupo chamase Four Non Blondes. Vou poñer un cacho e despois conto aí para que vexades cal é a canción. Teño que dar a play importante. Aí vamos. Collen versións en directo para que non nos salte o copyright. What's going on? 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. And so it crazy sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. A verdad que tarda en chegar o estribillo. A little peculiar. Voy a dar un pouco para adiante o estribillo, veña. For the top of my lungs, what's going on? Yeah. And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey. I said, hey! Oh, what's going on? Bueno, xa sabedes, a ser hey. Si son rarunos, Vale, pois mira, Four Non Blondes, grupo formado en 1989 en Estados Unidos, sacou esta canción no 93, é a única canción que teñen así. A ver, joder, moitos grupos dos que vou falar, grupos ou cantantes, sí que teñen esas conocidas, por exemplo, nos seus países ou así, pero que non chegaron a ser éxitos. Xa está. Bueno, esta canción sacaron no 93 e o grupo desfíxose no 95. A cantante, que é esa que vimos aí, é Linda Perry, que é máis conocida como por ser productora. E produceu, por exemplo, a Christina Aguilera, Celine Dion, Pink, Miley Cyrus, Adele e Alicia Keys, entre moita xente. E súas son as cancións Get the Party Started de Pink ou Beautiful de Christina Aguilera. E foi bueno, Lady Gaga toca esta canción nos seus concertos, ou hasta fai uns anos tocaba, e chegou a ser o número 14 no Billboard. Para ser unha canción bastante conocida, pois non chegou moi arriba nos tops. Que che parece, Carlos? Só conocíala, obviamente. Sí, que coñecía. Pero esto me che facer gracia. Sabes de que a coñecía? No. Ti acordaste de Loulogio? Sí, claro. Bueno, Loulogio La Batamanta. Poñía... O que pasa é que cantaba el en plan e poñía así como, sabes, os non o inglés, sino o inglés, o sea, sí. O sea, what's going on, sabes? Entonces, non sei en que vídeos, pero en bastantes. Entonces era así como, tiño en algúns vídeos tiño como de intro, de opening ou algo así. xa. Entonces coñezo de eso. Vale, pois mira, hostia, pois con eso que diste vou enlazar a seguinte, lo. Tamén, ca fonética. Aquí en Galicia, bueno, eu oinllo ao mismo amigo que lle regalou o corno a Carlos, oinllo esta versión que é, perdonade, porque hai cousas escatológicas no que vou decir, pero Caca. meu amigo di, cajei no chan e non tiña papel, limpei o cuca a man. Sabes que canción falo?
É que sóname moito, Xa. non cae hora. Vou che a facer música. K, no, chan. E non tiña papel. Limpei o cu cabal. Sí, sí. Pois eso, vou na poñer aí a canción, esta que todos a conocedes tamén, é de un grupo que se chama Chumbawamba. E a canción chamase Tub Thumping, ou non sei como, ou Tap Thumping, ou non sei como se chama. Bueno, vamos a escoitar aí un cacho tamén. E o de Café no Chan é que parece que din eso. É que mola. Café no chan, café no chan. Non tiña papel, limpei o cu cabal. Bueno, xa está, vamos poñer así un cacho pequeno, que ese era o estribillo, todo o mundo conoce eso e xa está. A mí mola máis este que outro. Café no chan. Home, claro, xa, esta mola moito máis. Bueno, o grupo Chumbawamba, que se formou no 82 e desfíxose no 2012, que Chumbawamba non significa nada, porque dis que hai en algúns países que pensan que é un insulto á súa religión, non sei que, fartáronse de dicir en entrevistas que o nombre foi unha arroutada de mezclar sílabas. Vale. Chumbawamba. Son británicos. A canción esta saleu no 97 e foi número 2, chegou a ser número 2 nas listas de Reino Unido, sexto no Billboard americano, e foi número 1 en 3 países: Australia, Canadá e Nueva Zelanda. Así que eso. Vale, vouche dicir un que vas a saber a canción, ou espero. O grupo chamase Ajá. Hombre, ajá. Take on me, Claro. take me out. Pois eso, Take On Me, outro One Hit Wonder. Vamos a escoitar un cachiño que... Este é o videoclip desta canción, creo que é o meu videoclip favorito de toda a puta Xa, historia. non vou poñer o videoclip polo rollo do copyright, vou poñer unha versión en directo. Se me fixo gracia eso. Un jalo. Talking away, but I don't know what I'm to say. I'll say it anyway. Today is another day to find shine away. I'll be coming when you're never okay. Come on, me. Take me. Bueno, eso. Tema. Todos conocemos esta canción mítica. A verdade é que desta canción é das que máis datos teño. Bueno, foi single do primeiro disco de Ajá, que se chama Hunting High and Low, no 85. Saleu esta canción. Siguen activos a día de hoxe, que iso tamén é unha cousa que das que vou ir dicindo. Os anteriores dous, no, xa vos lo dixen. É One Hit Wonder, solo teñen este éxito, digamos, pero venderon máis de 100 millóns de discos na súa historia do grupo. Máis de 100 millóns de discos. Esta canción, por exemplo, ten unha versión Mago de Oz no disco The Best of Oz. Mas é unha versión ca letra esta, ca letra original, sabes? Tamén sale no xogo The Last of Us 2, que a protagonista Ellie toca en acústico así nunha fase do xogo. E tamén sale na película nova de Super Mario, entre outras cousas. Foi número 1 en Perdón. Só dixen let's go. Vale. Foron nominados, esta canción foi nominada ao Grammy. Non, minto, foron nominados eles ao Grammy do ano 86 por mellor artista. Nominados, non ganaron. E foi número 1 en 14 países, incluído Estados Unidos. E en España foron número 11 das listas. Que, como anécdota, o número 1 desa semana que esta mirei era Part-Time Lover de Stevie Wonder. E sabes de onde son? Ajá.
Bueno, supoño que entonces non é algo obvio. Pero No. son todos do mismo sitio? Sí. De Emiratos Árabes. No. É dun país nórdico. Suecia. No, Noruega. Joder, Dios, era un Noruega. ou outro. Claro. Pois sí, xa ves. Vale, agora vouche poñer outro. Vouche dicir a ver si sabes que canción é. Sí. Bobby McFerrin. Bobby Mac. Depois douche outra pista, a ver se Que tiras son? así pola canción. Sóname. Pero sí, me fai falta. Vale, máis. mira. É a única canción a capela en ser número 1 do Billboard. É a capela. E a capela, o que pasa é que hai máis sonidos na canción, pero son todos feitos ca voz superposta. Pero é unha canción moi mítica de Bobby McFerrin. Pero a capela non é das estas joder. Estas chavalas. No. Mira. Non? Oi, a ver se non a teño aquí. Mr. Sandman. Espera, a ver. Bueno, vou non buscar porque resulta que debina cerrar. Vouche dicir algo sobre isto. Eso foi, sigue vivo ou a persona, porque a canción é do ano 67. E o artista ahora mesmo ten 74 anos. Oi, McFerrin. A canción chamase Don't Worry, Be Happy. Ahora sí, claro. Claro, pois vamos a poñer aí. Está claro que o de adiviñar. Xa, pero que isto non adivinaba eu tampouco, quero dicir, ao final. Sí, tío. Try it. That's not very good, but I'll accept it. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. In this life, expect some trouble. Vale. But when you wear it, you make it double. Don't worry. Be happy. É un máquina, así tal. É un puto fenómeno. Mola moito. Bueno, pois eso. Esta canción, o seu One Hit Wonder. Puto máquina. Por Sí, e agora ten 74 anos, pero flipas, ten unhas rastas, parece Lenny Kravitz, envelleceu moi ben o tío. Vale, pois eso, foi a primeira canción, bueno, a única canción a capela en chegar a ser número 1 do Billboard. El é director de orquesta, ese é o seu traballo. O que pasa é que, bueno, sacou un par de discos, pero ele é director de orquesta. Esta canción ganou no ano 89 3 Grammys. A canción do ano, gravación do ano e mellor interpretación vocal masculina. Ben merecida, por certo. O sea, basta sorprender porque de agora puxen así, chegou a número 2, chegou tal, non sei que, pero é que hai varias cancións destes One Hit Wonder que ganaron Grammys. O sea, e depois desapareceron, sabes? Así que eso, bueno, pois Bobby McFerrin fuera. Agora vouche dicir outra, vamos. Fool's Garden é o grupo. Que non confundir con Soundgarden. No. Fool's Garden, que están activos. Ano 95 sacaron este tema, non sabes, non? Vale, e se che dixo Lemon Tree. A canción tal Lemon como non sei. Tree. Vamos a poñer. Que se pasa? Sabes cal é? Así. Sóname algo, pero... Sitting here in the boring room, it's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens.
and I wonder. Un personaje. Son británicos, I'm ¿verdad? driving around No, son in my alemáns. car. I'm driving Sí? too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree. I'm turning my head up and Mira, esta down. canción no me I'm suena de turning around. Non los conoces. I can see Igual, it's just sí, another es decir, a lemon mí tree. esta peña me sona, pero... O sea, Ostra. probablemente escoitei, pero é que me parece unha canción tan pouco memorable. Xa, a ver, é unha canción de ir a pasear polo monte. Pero botan aquí nas radios españolas, botan en Kiss FM ou en los 40 Classic, antes chamada M80. Sí, é unha canción, eu conoso moito, logo, escoitei moitas veces, por eso me extraña que nada conosas. Vale. Bueno, pois eso, como anécdota, nada, só foi número 1 en Alemania e en Irlanda, pero bueno, se nada conoces tipos, nada. Pois pensei que conocerías todas, va. Vamos a poñer unha máis moderna, que seguro que conoces. Gautier. Ou Gautier. Somebody that I used to know. Sí, teño varias cousas sobre esta canción. Sí, vale, mentras eu preparo, podes facer ti cositas. Hostia, espera que estou aquí a conexión esta que teño co... Fala algo? Hola, que tal? Ah, vale, sí, sí. Vale. No, esta vai así. Bueno. Bueno, está moi desafinada a guitarra. ¿Cómo era? Bueno, o algo así. Xa. Sí, pero son super fan desta canción. Vámonos a poñer un pouquiño para que a xente sepa, Pon, pero pon, xa pon. sabe. Que además este fulano fixo isto e... Porque creo que este tipo é un songwriter que le escribe máis para outros que... Si, despois dixoche algo que pode encaixar co que acabas de decir. Now and then I think of when we were together. Like when you said you felt so happy you could die. Told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's innate, I still remember. Bueno, vou saltar hasta o estribillo. No. Deixa aí un pouco. Bueno, pues claro, é verdade. Said when we found we could not make sense. Se vai We non. said that we would still be friends. But I'll admit that I was glad it was over. You didn't have to cut me off, make out like it never happened, but now you have nothing. And I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and that feels so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. I guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Bueno, aí está. A verdade é que ten boa voz para non cantar habitualmente, porque o rollo é precisamente pode ter que ver co que dixías ti de que é máis compositor, porque sabemos que é moi xoven, non sei cancións ten, non mirei, pero é moi xoven. O último disco que sacou é do 2011, así que fai 13 anos que non saca un disco. Hai que dicir que, bueno, ele nasceu en Bélgica, pero bueno, é belga-australiano. A versión radiada que todo o mundo conoce desta canción está en colaboración cunha artista neozelandesa, supoño que se di así, que se chama Kimbra. Esta canción saiu no 2011, pero no 2013 ganou 3 Grammys tamén, entre eles a grabación do ano
foi, como anécdota, foi a canción máis vendida do 2012. É moi boa canción. Objetivamente, sabes, a mí parece moi boa. A ver, pero bueno, se nota o que diste, a ver, é que este tipo realmente é... Eu polo que teño entendido é eso, ele escribe cancións para outros artistas, e fixo esta. Saliulle ben, pero é que non dudo siquiera que fixera unha gira como Dios manda ou algo así. Ni idea. Porque claro, ele é máis... Eu entendo, claro, é que hai que diferenciar unha cousa é escribir cancións ou tamén gravar algo e despois outra cousa é xa ser intérprete. Quero dicir, claro, non é o mismo traballo. Bueno, non sei. Pero bueno, é curioso, sí, quero dicir, normalmente a xente cando ten estes éxitos, pues, sigue pa diante, non sei. Bueno. Pois bueno. Está ben, a mí mola ben bastante esta canción. Vale, vamos pasar a unha canción que polo contrario non me mola nada. Pero bueno, vouche a poñer porque é moi conocida. Vouche dicir Hathaway. Hathaway. A xente que está na casa tamén oíndenos ou dando un paseo. Hathaway. Do ano 93. Anne Hathaway. Anne Hathaway, no. Porque o cantante, o Hathaway é un tipo que agora vimos ver. É de Trinidad e Tobago. Cuidado. Carallo. Vamos a poñer What is Love. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Este vídeo é do 2022, o sea que xa a canción é bella, pero este vídeo é de fai pouco. Vale, él es de Trinidad y Tobago y a muchacha rubia que está con él tamén es de Trinidad y Tobago. Debe ser de Alemania. Noto un pouco fora de tono, Salteme ese cacho, da igual. What is love? Bueno, foi número 1 en 13 países este tema. E agora hai unha versión de David Guetta de fai un par de anos que peta bastante na radio. Esta podía haber ido no programa da semana anterior, ¿no? Sí. What is Bueno, love, no, ten estrofe. ¿Sí? ¿Tienes estrofe? I don't know, I can I do. Vale, no. Sí, demasiado larga. Bueno, pois nada, non hai moito que dixer desta canción nin deste artista, a verdade que non hai moito. Si, que siguen activo e pouco máis. Bueno, vamos a ver que máis. Ben aí como moderna, vale. A ver, o grupo chamase Shocking Blues. Shocking Blues, sóname. Ou Shocking Blue, non sei, Shocking Blue, vale, igual. Azul chocante. Chocante azul. Vale, e a canción chamase Venus, pero pronunciada Venus en inglés. Venus. Vamos a poñer, a ver, se a conoces, supoño que sí. Acordes suspendidos. Sí. Qué poder. Baile de graduación de fin de curso, año 1968. Uy, casi a 269 a canción. Oh. Había un anuncio de
De Gillette, sí. Tú sabes esta canción. Sí, era unha das cousas que tiña apuntadas, era o anuncio de Gillette, sí. Foi Sí, sí. do ano 69 a canción e estuveron activos hasta o 84. Un grupo holandés. Cuidado, E foi número 1 en 7 países esta canción, incluído Estados Unidos. Vale, vou poñerche unha canción que esta sí que vas a ver porque tocámola eu máis ti moitas veces. Sí. Espera, xa sei calé, Vale, vale. Espera, así sin que me despista, Xa. vou dicir calé. Summer breeze. No. No, É que, bueno, claro, Sears and Crofts era iso, non? É que, claro, eu non conozco nada de Sears and Crofts, entón non sei si... No, claro, é outra, máis rockera. Máis rockera. É que tocamos moites, Claro, era cas que acabábamos o concierto. Porque é cañera. Viste la niña de azul. No, ahora pillaste que... Vale, a ver, Steppenwolf ou... Oh, born to be wild. Aí está, vamos a poñer un pouco. Harley Davidson. Sí. And head out on the highway, we're looking for adventure. In whatever comes Parece our way. Anthony Kiedis. Yeah, go make it happen. Let the world need a loving breeze. Fire all of your guns at once and explode into space. Like smoking lightning and heavy metal thunder, racing with the wind. In the feeling that I'm under. Yeah, I'll go make it happen. Take the world in a loving breeze. Fire all of your guns at once and explode into space. Like a true nature's child, we were born for to be wild. We can climb so high and never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Oh! Bueno, supoño que os nosos e as nosas ointes conocerían o tema da canción. Ah, por certo, acabaseme de ocurrir un One Hit Wonders español. Igual lo teño apuntado, a ver, dime. Yo quiero bailar No, toda no. la noche. Claro, hai moitos españoles, estuve vendo. No, despois díjoche dúas anécdotas sobre dous españoles. O sea, na lista non vou poñer ningún español, pero despois para rematar dochei un par de datos. Pero sí, claro, hai moitos grupos así. Bueno, dixer desta canción que o grupo é canadiense, que se fundou no 67 e aínda están activos, ainda dan concertos. A canción é do 68, sí. Foi a banda sonora dunha peli que se chama Easy Rider, que eu non a vin, que é protagonizada por Dennis Hopper, Jack Nicholson e Peter Fonda. A canción é do 68, o sea, é unha canción que sacaron cando empezaron a tocar xa. E así, vamos a ver, que máis tengo por aquí. A ver, vamos con un grupo moi xoven, o sea, moi xoven na súa época, refiero. Chámase Hanson. Hanson en plan guapos. Guapo. No, Hanson creo que é un apellido. Vale, vouche poñer. Ao mellor non che sona, porque é das menos conocidas que hai aquí, pero bueno, a min soname bastante. Eso soname bastante, eu conozco. Son nenos os que tocan. Bueno, adolescentes máis ben.
creo que xa de sonar. Can you tell me who will still care? Can you tell me who will still care? Oh, okay. É que cada vez que escoito esto, vexo a House. É que en House el tiña isto de cosas de móvil. Sí, O sea, ti estás vendo un drama, unha persona morrendo, sabes? E a él sona o móvil e sona isto. sí. É que eu non vi en House. Sabes? Ou ten unha sobredosis aí e tal, ou está tan asustado e oye. Sí. Ah, pois mira, é que non vi en House. Non vi en House, jova. Sí. Pois, Que guai. sí. Pois sí, a canción chamase Bob. 3 M's Bob. Saleu no 97. Eses son os irmáns Hanson. Os rapaces eses. Bueno, fíxome gracia o guitarrista que iba ca camiseta verde, que tiña entre 15 e 85 anos. Non sei, tiña unha cara así moi tal. Realmente irmáns son 3, aí había 4 chavales, non sei, un será atrezo. Foi número 1 en 27 países esta canción e foi nominada a 2 Grammys. Así que, va. Mira, Bueno. antes pronunciáchelos como Grammys. ¿Hay alguna diferencia? ¿Un Grammy no. y otro es Grammy? Perdón, Grammys. O Grammy. A partir o de ahora, o Grammy. Grammy parece como que se dá algo que non é. Sí, no, Grammy. Grammy. Bueno. Pero uns Grammys o sábado. No, nenos, non nada. Na porta do colegio ao final era un fake, non dan caramelos con droga. A ver, siguiente grupo, a ver se sabes. The Buggles ou The Boogles. Sí, soname moito. Bueno, sempre digo que me sona moito, pero sí, a ver, unha coñece The Buggles. Podoche poñer... Podes decir que ten relación este grupo con Hans Zimmer. Vale, espera. Sí. The Radio Star. Aí está. The Radio Star. Video Killed the Radio Star. Moi ben, pois que ten varias anécdotas tamén. Así que vamos poñer o... Yuhu. No videoclip sale Hans Zimmer, de feito. Wireless back at 52, lying awake intently tuning in on you. If I was young, it didn't stop you coming through. They took the credit for your second symphony, rewritten by machine with new technology. And now I understand the problems you could see. I met your children. What did you tell them? Radio killed the radio star. Radio killed the radio star. Pictures came and broke your heart. And now we meet in an abandoned studio. We hear the playback and it seems so long ago. And you remember the jingles used to go. You were the first one. Right. Too bad the last one. Radio killed the radio star. Radio killed the radio star. In my mind and in my car. Bueno, xa está, xa É, puxen un que é pouco máis bastante esta friki a canción, é unha Sí. movida rarísima a canción. É que estaba abrindo que resulta que tiña todo preparado, pero hai 4 así que me faltan, pero bueno, nada, 2 máis ben. Bueno, como anécdota, esta canción foi o primeiro vídeo da historia da MTV no 81. Esta canción fixose no 79. Esta? Pero sí. o primeiro vídeo da historia da MTV non foi o Thriller de Michael Jackson. No. Bueno, no. Merda. E despois, de feito, cando saleu a MTV en Reino Unido tamén, que saleu anos despois, tamén puxeron esta canción a propósito para...
E no minuto 2:32 sale Hans Zimmer no videoclip. Hans Zimmer ten relación porque o cantante deste grupo, que se chama Bruce Woolley, deixou este grupo para irse a The Camera Club, que é un grupo que fixo con Hans Zimmer. Por eso sale tamén aí. Nada máis, vamos a unha canción máis rockera. Pensei que te ibas marcar un Javirucho. É dicir, Chao. o cantante era miña súa abuela. tía. Era o pai do cantante era a súa tía. A ver, esta creo que xa vas a ver só dicindo o nombre do grupo. Espera que se me está quedando sin batería os auriculeiros. Así que vou ter que oírche polos speakers. Si encontro a caixa, claro. Aquí está. Vale, pois mira, a seguinte canción é do grupo. Espera que non che vou ir. Chámase The Knack. The Knack. No, eso sí que xa non me suena. Vale, ese che dixo Vai che boa dos Heredeiros da Cruz. Pero entonces é a de... I'll step my way, I'm my way. My Sharona. Pois vamos a escoitar My Sharona. My Sharona. Nova canción. My little pretty one, my pretty one. When you gonna give me some time, Sharona? Ooh, you make my motor run, my motor run. Johnny coming off of the line, Sharona. Never gonna stop, give it up. Such a dirty mind, I always get it up. Gonna top, up and up and like my Sharona. Vale, mitiquísima canción, xa todos a conocedes tamén. Un clásico que foi número 1 do Billboard no 79. O grupo é de Los Ángeles e que está inactivo desde o ano 2010. E xa estamos chegando á reta final. Mira, quédanme 1, 2... 3, 4, Tres. 5, 6, 7. No, 3 cancións, non máis. Quedaba algunha máis, pero vou non se quitar. Vale, vou poñer unha canción que se fixo famosa por un grupo, pero que era de outro grupo, que sin pena nin gloria pasou por aí. Este grupo colleu esa canción e fixo unha versión. O grupo que fixo a versión chamase Top Loader. Top Loader, pero é unha palabra sola. Top Loader. Eu non sei como... Upload, louder. E a canción chamase Dancing in the Moonlight. Oh, Dancing in... Hostia. Que? Ti sabes a historia desa canción? No. É absolutamente terrible, Sí. Pois. Eu que collo un trauma cando sube. Pois espera. Contanoslo despois. Vamos a coitar que canción é e despois que non. Ou non a poño, baste. Sí, no, pona porque, a ver, sí, a ver, que isto, claro, contona o cantante, a ver, por. Vale. Sí. Pero é que, claro, non te imaginas, o sea, te escoitas a canción e tal, non te imaginas, o sea, Everybody's dancing in the moonlight. Everybody here is out of sight. They don't back out, they don't bite. They keep these moves, keep it tight. Everybody's dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright. It's such a fine and natural sight. Everybody's dancing in the moonlight. Yes, they were. Vale. sí, eu solía tocar este tamén cando tocaba, bueno, cando tocaba con Selín, que facíamos versións así e tal. Non sabía. Pois este, que é unha canción así como moi así de mole e tal. Eu non me acordo exactamente os detalles.
Pero bueno, se alguén interesa pode mirar en internet. O horrible desto é que é como unha... O sea, o cantante escribiu esta canción casi como unha forma terapéutica de superar pois unha situación que iso da Dancing in the Moonlight, ele está falando de algo que lle pasou coa súa moza, que estaban non sei que sitio e pois abusaron dela. O sea, non sei exactamente como foi a movida tal, pero bueno, non sei, que os asaltaron aí, eles estaban, pues eso, de noite, pues, vendo a luna, non sei que, ou a un lago, non sei que hostias, e, pues, a ela violaron en fronte del. O sea, unha cousa, o sea, eu dixo, pero como pode ser o... Pero, sí, xa digo, se alguén quere ver aí... Xa, pero que non busque este grupo porque... Ele explicou en algunha entrevista ou en algún artículo, explicou a movida así. Eu estou dicindo así como moi a brava, pero sí. Bueno, pois é unha historia curiosa. O grupo chamase, vais ter Top Loader, pero a canción original é do grupo Bofalongo. Non sei nada máis. Bofalongo. Bofalongo, sí. A canción esta versión é do 97, Top Loader son británicos tamén. Vale, quedannos dúas. Entonces, vouche poñer unha para non acabar así a medio gas, vouche poñer unha que é a medio gas, logo así que é das máis que é de Meredith Brooks. Meredith Brooks. Nada. Vale. Meredith Brooks. Ves aí? Bitch. Sabes? Vai sonar ahora. Va. Tried to tell you, but you look at me like maybe I'm an angel underneath, innocent and sweet. Yesterday I cried, must have been relieved to see the softer side. I can understand how you'd be so confused. I remember you, I'm a little bit of everything. All rolled into one. I'm a bitch, I'm a lover, I'm a child, I'm a mother, I'm a sinner, I'm a saint. I do not feel ashamed. I'm your help, I'm your dream. I'm loving in between. You know you wouldn't want it any other way. Sí, claro, sí. Claro. Bueno. I'm a bitch, I'm a lover, I'm a saint, I'm a lover. Vale, pues esta artista, que solo se conoce por esta canción, naceu en Estados Unidos. Esta canción é do 97, foi nominada ao Grammy a mellor canción no 98 e foi número 2 en varios países. Nunca foi número 1 en ningún. E agora vamos a última canción, que é moderna. A ver, vouche dar pistas a ver se o sabes. Para empezar, non tuvo ningún premio esta canción, ningún. Pues algo corro como se me axudara a concentrar. E foi cando saleu o vídeo máis visto da historia de YouTube. 19 millóns de visitas cada 24 horas. Ten ahora mismo 5.345.678.511 millóns de visualizacións en YouTube. É o quinto vídeo con máis visualizacións de YouTube. É dun coreano. Oh, por supuesto. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Obviamente deste non podo poñer nada en directo, porque vamos a poñer videoclip, xa que é o videoclip máis visto. A ver, se me banean por isto, pois todo o mundo sabe que canción é, pois silencio e punto. Poño unha inteligencia artificial. Iba a comentar que o K-pop en Corea é particularmente moi agresivo no sentido de que, bueno, ahora se está pasando tamén máis en Europa e tal, pero o sea, en Corea, en plan, un artista dura un ano. Xa. O sea, sí. En plan, ¡buah! A tope, sí, utilízanos. Superestrella y se acabó. Pasa algo así, es como que crean, o sea,
É como Kleenex. Sí, como se chama o grupo este BTS? BTS, bueno, que son coreanos tal que, dis que non lles deixan ter moza, non poden beber alcohol, o sea, é como se foran uns presos, sabes? Teñen pues, o que lles din, pois unha patada e fora. BTS é un grupo internacionalmente conocido. Pero bueno, eso, que dis que son así. Teñen que ter esa imagen, dis que o fan porque os coreanos teñen que dar esa imagen de cara a coller fans mulleres, a que teñen que creer que elas poden estar con eles e cosas igual. Non me acordo, creo que oí nun podcast. O de Gangnam Style non encaixa moito con Bueno, eso. por suposto que non, por suposto que non. Vamos poñer Gangnam Style. Xa, se non estás vendo en YouTube, xa vedes aí o número de visualizacións dese aí no vídeo. Ese sample mucho recuerda a Space Jam. Bueno, son... Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Boa, é hipnótico o vídeo, é que non cortaba porque... Bueno, é que é un fenómeno, é que che cautiva. Normal que, mire, eu creo que nunca viro o vídeo. O sea, é a primeira vez que o vexo. Tantas visualizacións, é a primeira vez que o vexo. Eu creo que, acordón, isto non mirei, non me documentei desto. Vendo o vídeo, claro, é que a oíra daquela, que a canción vai sobre, porque Gangnam é un sitio caro, así como o barrio de Salamanca, debe ser de aquí de España, pois en Corea. É como que falando da vida de rico, do estilo de vida que teñen ali, por eso o tipo parodia tanto. Que eso tamén, para ser Corea unha cousa crítica hacia dentro, cuidado. E bueno, con isto vou finalizar esta primeira, porque seguramente no futuro haxa tal, o que pasa é que ao mellor gastei as mellores, non sei. Foi as que me foron ocorrindo. Houve algunhas que pensei que eran One Hit Wonder, pero miras, non, resulta que ese grupo ten máis éxitos, pero estes todos están incluídos na lista oficial de One Hit Wonder. E vou dicir algún dato sobre algunha española, claro. Por exemplo, bueno, vou dicir dous. Un é a SDG. A SDG, que foi un exitazo no 2001, que, non sei se sabedes, hai unha canción que se chama Rappers Delight, que é de donde collen o de... que ahora poñen en algún anuncio ou algo, porque ahora que entonces elas simplemente puxeron o que entendían, pero si xa o fixeron a propósito. De feito, a letra de SDG, se a lees, ten sentido, o sea, non a SDG, dijo, pero o resto das letras sí que fala... De GB to BG... Claro, eso non. Pero bueno, como que ten un trasfondo que flipas aí. Bueno, pois hai que decir que foi... Pois esforzáronse moito para que non mo parezca. Xa, mira. É a canción número 100 máis vendida da historia da música. A SDG. A número 100. Por certo, sobre a de Gangnam Style. Ten o récord Guinness de likes nun vídeo. Cando chegou a 11 millóns, agora xa vin que ten 59 millóns de likes ou algo así, bueno, da igual. Bueno, pois eso, a SDG vendeu máis de 8 millóns de copias.
o sea, estas mulleres que aínda, a pesar de que só foi un One Hit Wonder, Son as fillas de Tomatito. Tomatito é un Sí, un guitarrista can- flamenco. guitarrista, pensei que era un cantador. Non, creo que guitarrista. Vale, pois mira, ahora, si cabe, hai unha canción española aínda máis conocida que esta. É bastante obvia, pero o que pasa é claro, caer aí... De Rafael, No, Julio Iglesias. no, porque eses non son One Hit Wonder. Bueno, claro, joder, claro. Claro, é que teño que decir. Mira, vouche dar datos, mira. No Billboard é a canción número 1. Xa sei cal é, Macarena. Sí, é a Macarena. Como odio esa canción. Os datos desta canción alucinas, mira. Número 1 da lista de Billboard de cancións latinas. Número 7 da historia do Billboard. Escoita, todo o mundo coñece esa canción. Eu, toda a xente que coñecín aquí, bueno, aquí, eu estou en Santiago, pero en Londres, xente de Kazajistán, xente de Turquía, xente de China, xente de Corea, xente de non sei que, todo era Macarena, todo... Por favor, Xa. por favor. É que é increíble. No. Pero si a mí me parece unha mierda de canción. É que é unha mierda, quero dicir, podes decir, bueno, pero a ver, pero é coñera e así para o bailar, así está. Joder, pero que hai cancións que son coñeras, o Gangnam Style, por exemplo, no, que é, o sea, pero é que a Macarena, tío. Xa. O que pasa é que ahora é moi bella. Claro, daquela tampouco había tanto contigo. Si é do 92, a verdade. É do 92? Mi mau, pensaba que era máis bella que... Sí, pero tardou en arrancar de portas para fora, porque xa dixo, mira, por exemplo, tocouse na final do Super Bowl, puxose na final do Super Bowl no ano 96. Mátame. A campaña de Bill Clinton cando ganou as eleccións tiña esta canción de fondo. Mira, 10 anos despois do estreno, no 2002, seguía dándolles 60 millóns de euros de beneficio anuales. 60 millóns de euros, chaval, unha canción sal. Que dis? Xa, a mí o que me sorprende é los del Río xa eran vellos daquela e ainda veñen ao lugar. Non entendo, o sea, son inmortales. Quizás é o gen de Jordi Hurtado, non sabemos. Esta canción vendeu 14 millóns de copias no mundo. 4 millóns delas en Estados Unidos. O sea, que tal? É iso, volvo a repetir. Número 7 do Billboard, da historia do Billboard, que é Billboard, para que o sepa, é a lista de éxitos americana. É como as listas de vendas, tal, é a número 7 da historia global, é a número 1 en latinas. E con esto de un 8 me como un bicocho. Bueno, menos mal que dices eso e non outra cousa. Vale. Mackenzie gustoume moito esta sección de... Pois decidimos xa mañán. de maneira... Estuve no No, pensando e tal. está moi ben, a verdad que o de One Hit Wonder sí que... Si, dá xogo, A mí se me ocurre tamén The Kinks. You really got me. You really got me. Yo creo que- Yo Eu creo que eso ten eso. Pero sí, claro, ten que ver. Aí bastante. Bah, fijo que hai un montón. De feito, vin que hai unha lista na Wikipedia. Sí, ¿no? O que pasa que había, non sei, 1000. Entonces, Sí. nada. Xa sabía eu bastante, simplemente corroborei que foran. Deixeime así algunhas aquí apuntadas, pero vai, que xa se nos vai, xa vai unha hora de programa, así que eso. No de antes Vale. estuvamos creo nos 50 minutos, no da semana pasada, así que eso. Bueno, pois, sin máis, non sei se queres añadir algo. Título do podcast. Sí. Home, One Hit Wonders. Vini, Vidi, Pero- Vici. One Hit... Vini... Por qué? Porque chegei... Como é? Vini, Vidi... Vidi que é? Cheguei a Benzín, non? Claro, Vini... Vidi... Vinci. lleguei e vencí, no. Algo así. Joder, que pouco... Pero- Quanto temos? Pero quero dicir, non falamos nada de romanos. Nada de latín. No, pero era en Nada. plan... teño un éxito de largo, me sabes? Ah! Abro o telón, do pelotazo e marcho. Ah, vale, vale. No, pero non, Vini, Vidi, Vici... que Vine, como vi, moi vine, bélicos. vi, vencí.
Bueno, non... Ou podes titular Peteino. Peteino unha vez. Sí, Eyaculación precoz. Peteino unha vez. Juan Juiz Juandes. Juan Juid... Como? No, estou dicindo mierdas. Vale, entonces cal. Si isto fora un live, pues a xente Sí, podría... sí, vale, votaría a xente. Solo Solo en casa. triunfo un día. Un día de inspiración. Triunfito por un día. No, eso sonaba parece un triunfo. Estrella por un día. Estrella por un día. Estrella por un día, vale. Estrella por un día. Ben. Vale, pois estrella por un día. Estrellas fugaces. Ah, sí, mellor, moito mellor. Estrela fugaz ou estrelas fugaces. Estrelas fugaces. Estrelas fugaces, perfecto, sí, encántame ese título, moi ben. Vale, bueno, pois nada, xente, pois moitas gracias por estar aí outro programa máis, cuarto programa desta temporada. Nada, esperamos que nos sigades escoitando. Pouco máis, verdad, Carlos? Ti nada. Sí, Si si vos sabedes algún outro One Hit Wonders, poñede nos comentarios. Sí. E nada máis. E máis seguirnos sugerindo temas de que falar ou grupos, se queredes que analizemos algún grupo que xa fai que non facemos, pois tamén. Desde o primeiro programa desta temporada non analizamos a ningún, que analizamos a Silva Redonda. E nada, pois xa está facendo noite aquí. Aí tamén, porque estás no mesmo sitio que min. Entón, bueno, no mesmo sitio nada, estou en Rianxo, en Santiago. Último capítulo de Carlos en Santiago. Así que nada, a próxima vez que Carlos volva intentaremos facer un programa no estudio oficial de Juan o Pichón, e a ver se teremos algún invitadillo tamén un día destes, non? Por suposto, ese é o plan, Vale, pois sin máis, xente. Carlos, un placer como sempre. Pleasure. E a vos, ata o próximo. Chao, chao. Entre dúas terras e falan separar de música en galego que nos fai voar, como a que negamos outra comentar. E piruco de invitado para nos enfeitar.